O Executivo local acometeu xa diversas medidas de sinalización e protección na estrada municipal entre Fruime a Escavia, que esta pasada fin de semana sufría un forte corremento de terras. As chuvias e o forte vento da fin de semana parecen estar detrás do problema. Aínda que o derrube non afectou ao firme da estrada, si levou por diante gran parte da terra sobre a que se asenta o carril exterior da vía, constituindo un grave perigo para os vehículos e os peóns que habitualmente circulan por ela. Foi impresionante ver como marchou esa cantidade de terra que pudo ser máis grave do que realmente acabou sendo. E agora estamos valorando eso, as solucións que nos o informe técnico, saber que solución mellor lle podemos dar para solucionar este problema. Era un punto que normalmente descorrentía, que non solía acumular moitas aguas neste punto exacto, pero creemos que colleu unha bolsa de agua que fixo desmoronarse o terreno. Por esta razón, dende o Concello xa está en mans a obra para elaborar un proxecto urxente e arranxar este problema. Mentres non se resolve, o tránsito pola zona estará limitado a 40 km por hora e o carril exterior estará cortado nun tramo duns 10 metros aproximadamente. Chegou hasta o firme mantúvose, pero, bueno, ten os seus riesgos, por iso temos vallado para que a xente non se aproxime.